chega a Pontevedra, Paco, se non estás ti, o príncipe das castañas, verdade? Eu digo que vendo a mellor castaña do mundo, é a máis barata e a mellor asada, porque levo xa desde os 10 anos, teño 56, levo 46, e xa non é que teñas esa sabiduría de saber asar, senón é a pasión que pos en todo o que faz. Eu digo unha cousa, Paco, a castaña está deliciosa, non é que este aquí ao teu lado. E a canto está a castaña? A canto ma vendes, viño? A castaña, eu non subín o precio, nós vendemos 9 castañas por 1 euro. Eso é o máis barato que hai en esta calidade. Sempre que pasa que son época de castañas de toda a vida, sempre hai que levar as castañas, é como unha tradición. Guapa, guapa, moi guapa. A castaña, claro.